3, 2, 1. Con este ruxido arrancaba un dos participantes no primeiro rally de clásicos de Viveiro, organizado polo club local. Naceu así un pouquiño pola necesidade, pola afición que tiñamos nosoutros, cos coches clásicos e todo eso, entón dixemos, por que non en Viveiro, que tantos eventos que hai e todo eso, non hai nada de coches, hai moito aficionado aos coches, por que non facemos algo? Entón empezamos pouquiño a pouco, pero claro, de repente, pues encontrámonos con que non era mala idea facer un rally e aquí estamos. En este primeiro arranque a proba contou con 44 destas xoias clásicas, un número que non está nada mal, o máis moderno do 89. Puideronse ver os míticos sistentos como este do ano 72 chegado do taller deste coruñés. Fono modificando eu, facéndolle o motor, facéndolle cousas que necesitan así estes coches moito cariño. Antes de sair, comprobar que todo está a punto para que nada falle. Ter o libro de ruta ben visto e saber por onde hai que ir, cos tempos que nos marcan e bueno, ir con tranquilidade porque tamén hai tráfico. Ten que haber moita compenetración entre o piloto e o copiloto, teñen que ir moi adecuados, moi tal, conservar as medias. Non é o mesmo que velocidade que tiras pa diante, que sei o que Deus queira, aquí é máis técnico. Amantes do motor de toda Galicia e idades. Eu creo que son o máis vello do rally, teño 79 anos. Con grandes expectativas, como a destes viveirenses. Sí. Ganar, claro, senón pa que vim. Claro. Pero máis importante desfrutar dun percorrido no que tiveron que facer 184 kilómetros, que ademais de Viveiro tivo como escenarios os concellos do Vicedo e Ourol. Temos a suerte de ter concellos que son moi, moi bonitos. Temos unhas paisaxes moi bonitas, entón despois é un paseo que a verdade é que é digno de recorrer. Promoción e motor nunha proba que espera ser a primeira de moitas. Que a xente o pase o mellor posible, que o podamos realizar máis veces e que isto vaya pues, a máis. E converterse nun referente no norte no mundo do motor.